Asalto espectacular esta noite na Coruña. Dous ladróns roubaron primeiro esa furgoneta que ven ao fondo, marcharon con ela ao polígono da Grela e esnafrárona contra o cristal dun negocio de venda por xunto de Larpeiradas. Actuaron en só un par de minutos e levaron un botín duns 400 euros. 130 deles en efectivo e o resto en mercadoría. Os danos materiais, como ven e como comprobaba esta mesma mañá a policía no lugar dos feitos, son moi cuantiosos. A unha da madrugada chegou unha furgoneta de reparto, era unha furgoneta que estaba rotulada con rótulo dunha axencia de transporte que supuestamente, o sea, despois nos dixeron que fora roubada, bateu primeiro contra unha esquina, bateu contra a nosa lúa e entrou dentro do establecemento. Leváronse a caixa que con un pouco de cambio que tiñamos e por outra parte tamén pois leváronnos algún paquete de gominolas. Boas tardes, martes 16 de setembro, benvidos ao Galicia Noticias desta xornada en que a actualidade informativa tamén nos leva aos xulgados de Muros. Alí pasan hoxe a disposición xudicial os tres detidos na última operación antidroga desenvolvida na Pobra do Caramiñal. Este é o momento en que chegan ao xulgado. Os tres son presuntamente responsables do transporte dun alixo de máis de 3.000 kilos de cocaína. Os investigadores creen que a droga chegou nun narco submarino. Estas imaxes acabámolas de recibir hai escasamente un par de minutos. É unha das maiores incautacións de estupefacientes na nosa comunidade. En Audiencia Provincial de Vigo celebrábase este martes o xuízo pola brutal agresión sexual con roubo a unha traballadora do Hospital Xeral en 2013. O acusado enfróntase a case 17 anos de prisión. Nada máis comezar, o home empezou a berrar e insultar os medios presentes na sala. O tribunal viuse obrigado a celebrar o xuízo a porta pechada pola súa extrema agresividade. Vexan. ¡Que no quiero traer justicia! ¡No quiero nada ni que se vaya, joder! ¿Y qué hace grabando ella? ¡Que no por la cámara, ¡Me cago en tus muertos! E miren tamén o que lle sucedeu ao dono dun coche en Boiro. Alguén lle rompeu o parabrisas deixándolle o vehículo completamente estragado. Un sacho foi a ferramenta que usaron para facer esta desfeita. A sorpresa do propietario do coche foi máxima. Xa denunciou os feitos ante a Garda Civil que iniciou unha investigación. Que aquí no callejón do lado apareceu rotos os cristales dun coche con un sacho. E non sabemos máis. Sabemos que o propietario dedícase ao marisco, pero nada máis. Me sorprendeu unha noticia, evidentemente, porque unha cousa destas pois nunca acolles ben, me refiero. E máis sobre todo nesta zona, que é unha zona pouco transitada, ademais, que non suele haber problemas. Son imaxes xa coñecidas, pero que repetimos ante a brutalidade da abordaxe que sufriu o Tafra 3 con tripulación galega en augas de Mauritania. O barco foi arrastrado por outro lituano 3 veces máis grande durante varios minutos. A violencia do impacto acabou levando a pique. Os dous tripulantes galegos quedaron a salvo. Son de Marín, pero un deles vive en Bueu. Aínda non se sabe cando van volver aos seus fogares. 5 compañeiros seus, todos de nacionalidade mauritana, continúan desaparecidos. Hai escasos minutos pasaron a disposición xudicial en Muros os detidos en relación cos máis de 3.000 kilos de cocaína localizados esta fin de semana na Pobra do Caramiñal. Que se sabe arestora da situación dos investigados que, como dicimos, acaban de chegar hai escasos minutos. Abela, contanos. Insistelles, porfa, que así é dificilísimo facer isto. Temos problemas con esta conexión en Muros, en todo caso aí teñen a noticia. Acaban de chegar os tres detidos en relación con ese alixo de máis de 3.000 kilos de cocaína que chegaría ás nosas costas, concretamente a praia de Cabío esta fin de semana. Imos, mentres tanto, con máis temas.
Hoxe celebrouse en Vigo un xuízo contra un home acusado de agresión sexual e roubo con violencia. Un xuízo que transcorreu finalmente a porta pechada, malia que non estaba previsto que fose así. Que é o que aconteceu exactamente, Alejandro? Contanos. Sí, pois efectivamente, como ti ben comentas, este xuízo tivo que celebrarse a porta pechada por seguridade debido ao estado de nerviosismo que presentaba o presunto autor dos feitos. Tivo que dar conta do acontecido no ano 2013, cando supostamente violou e roubou con forza a unha muller. Este home foi identificado case unha década despois grazas a unha mostra de ADN despois de cometer outro roubo. A espera de coñecer a pena final, a Fiscalía pedía para el 17 anos de prisión e tamén o pago dunha indemnización polas consecuencias psicolóxicas para a víctima. Unha víctima que non puido testemunhar hoxe neste xuízo, xa que a raíz deste suceso presenta unha demencia. Esta actitude agresiva e violenta, sobre todo cos gráficos, foi a causa de que a xuíza da sección quinta da Audiencia de Pontevedra en Vigo decidise celebrar o xuízo a porta pechada para garantir a seguridade de todos. Este home está acusado de violar e perpetrar diversos abusos sexuais e roubar a unha empregada do vello Hospital Xeral de Vigo que saía de traballar ás 3 da mañá en 2013. O home non foi detido ata 10 anos despois, logo dun roubo en que o seu ADN resultou coincidente co do violador. No xuízo non puido prestar declaración á vítima porque a consecuencia do suceso desenvolveu graves secuelas psíquicas e precisou o ingreso nun centro residencial. Un informe forense fundamentou que non declarase en sala, malia os esforzos do letrado da defensa que tamén pediu a libre absolución. E declarou a filla da vítima que estivo acompañada tamén da irmá da muller violentada. As dúas amosaron a súa satisfacción polo desenvolvemento da sesión, aínda que lamentaron que coa súa agresividade o home conseguise evitar a presenza dos medios de comunicación. Acusación e Fiscalía piden 17 anos de cadea pro home pola violación, agresión sexuais e roubo e unha indemnización de 96.000 euros. O home xa está no cárcere por outros delitos. Imos agora contarlles esa historia desa persoa de Boiro a que lle romperon o parabrisas do coche cun sacho e deixaronlle o vehículo completamente estragado. Sucedeu esta fin de semana. O propietario denunciou os feitos ante a Garda Civil. Vexan. Neste estado atopou o coche o propietario na madrugada do domingo na localidade coruñesa de Boiro, co sacho espetado no parabrisas e o cristal totalmente esnaquizado. A porta do condutor tamén quedou danada dos golpes. O vehículo estaba estacionado nun camiño próximo á rúa Salvador Allende, nun lugar no que está prohibido aparcar en unha zona de locais de ocio nocturno. Bueno, no lado da cá, no, que hai unha aquela, pero alá non hai, no lado onde estaba aparcado, penso que non está prohibido aparcar, eu non creo que fora por problemas de aparcamento. A zona toda esa teñen un gran aparcamento aí de terra e non teñen problema para aparcar. Sobra sitio para aparcar, espacio por todos os lados. A veciñanza recibiu a noticia con sorpresa. Aseguran que a convivencia é tranquila nesta zona. Me dei de conta do tema do sacho, pero non vexo eu que motivos pudo haber para iso, únicamente que foran cousas privadas, pero non creo que nadie faga nada deso por aquí. Me sorprendeu unha noticia, evidentemente, porque unha cousa destas pois nunca acolles ben, me refiero, e máis sobre todo nesta zona. O afectado, que vive a uns poucos metros, presentou denuncia este luns ante a Garda Civil. É un veciño de aquí, do lado, do edificio do lado. Dedícase ao marisco, é unha comunidade tranquila, nunca temos problemas entre nós. A investigación permanece aberta e, segundo fontes próximas, barállase a hipótese dun axuste de contas por debedas pendentes. 30 kilos de gominolas e uns 130 euros en efectivo. É o botín que levaron dous delincuentes que esta noite protagonizaron no polígono coruñés da Grela un roubo por alunizaxe. Reyes. Si, aconteceu pouco antes da unha desta madrugada nesta nave de Lambetadas. Daquela chegaban dous homes coas cabezas cubertas con bolsas de plástico e luvas e aquí, como se ve, empotraron a furgoneta que empregaron para dar o golpe e que previamente roubaran. En cuestión dun par de minutos foron quen de facerse con 130 euros en efectivo e tamén de coller 30 bolsas de kilo de gominolas. En total o botín ascende a uns 400 euros, pero os danos materiais que deixaron son moito máis elevados.
É o momento en que os ladróns meten esta furgoneta de repartición presuntamente roubada nesta nave de Lambetadas, segundo se ve nas imaxes gravadas polas cámaras de seguridade que gravaron tamén o intre en que os dous homes van á procura da caixa rexistradora e das bolsas de gominolas. Bateu primeiro contra unha esquina e despois entrou de cu e bateu contra a nosa lúa e entrou dentro do establecemento. Leváronse a caixa que con un pouco de cambio que tiñamos e por outra parte tamén pois leváronnos algún paquete de gominolas, 20 ou 30 bolsas, 200 ou 300 euros. Mais 130 euros que había na caixa rexistradora, porén os estragos que deixaron son de varios miles de euros. Sí, porque este tipo de cristal, pois eu non sei o que pode costar, pero moi. Os propietarios foron alertados contra unha desta mañá pasada tanto pola policía como pola seguridade que teñen neste polígono da Grela. Temos unha alarma e despois a seguridade do polígono está continuamente rodando polo polígono. E entendo que foi todo moi rápido. O meu compañeiro, que foi o que veo pola noite aquí, chegou, sería 1:30 e xa non había ninguén, xa estaba a policía e a vixiancia do polígono. Polo que vimos nas cámaras, como fixeron, foi cuestión moi rápido, de menos de 2 minutos. Pero este non é o primeiro asalto que sofren, o anterior hai menos de 6 meses. En vez de entrar por aquí, entraron pola porta e non levaron absolutamente nada, o sea, levaron a caixa e pouco máis. Romperon un equipo que o que é o TPV, a caixa onde cobramos, que aguindaron o chan e rompeu. Pero vamos, sin ningún tipo de beneficio económico. A media mañá, a Policía Científica traballaba na recollida de pegadas para poder dar coa identidade dos delincuentes. Imos conectar xa co xulgado de Muros. Sabela, antes falábamos de que pasaron os 3 colombianos a disposición xudicial hai escasos minutos. Raúl, a verdade é que dicíamos antes que non levan nin 15, levarán agora xa 15 minutos aquí no xulgado de Muros, chegaban neste furgón da Policía Nacional acompañados de varios axentes, agora mesmo están no andar de aquí do Concello, que no terceiro andar está ubicado o xulgado aquí de Muros, están á espera de que a xuíza lles tome declaración. Agora mesmo estamos asistindo exactamente a ese momento, están fora do despacho da xuíza esperando a que os chame para que presten declaración. O que digan ou o que non digan será capital para poder continuar coa investigación que está en marcha, que está aberta. De momento hai estas 3 persoas detidas, son de nacionalidade colombiana. Vimos 3 homes baixar deste furgón. A verdade é que unha das cousas que nos chamou a atención é que, sobre todo, 2 deles parecen de idades bastante novas, parecen mozos bastante novos. Estarían acusados ou están sendo investigados ou poderían ser os presuntos transportistas e tamén os encargados de descargar eses 3.600 kilos de cocaína esta pasada fin de semana na praia de Cabío. Insistimos, a operación está aberta, podería haber máis detencións nas vindeiras horas. Agora o que está pasando neste caso é que os 3 colombianos están á espera de que a xuíza aquí no xulgado de Muros lles tome declaración. Hai 3 persoas detidas, como vostedes saben. Efectivamente, trátase de 3.600 kilos de cocaína incautados e a investigación sigue aberta. Vamos a poñer a disposición judicial as persoas detidas, pero a operación non está pechada, polo tanto, van a permitirme que sea cuidadoso en dar moitos máis datos, porque a día de hoxe, neste momento, acabo de falar fai poucos minutos co xefe superior de policía e están traballando. Efectivamente, vamos a confirmar cal era o medio en que viñan esa importante cantidad de cocaína e no momento en que teñamos localizado, pois así te lo diremos tamén. Aparatoso accidente de tráfico en Cambados cun tráiler que deixou 15 toneladas de uvas tiradas sobre o asfalto na rotonda de Vilariño. O condutor saiu ileso, pero houbo que cortar o tráfico para retirar as ducias de caixas de Albariño que quedaran tiradas na vía aérea. Si, o tráiler perdeu a carga de noite nesta rotonda de entrada a Cambados. De feito, os operarios de emerxencias estiveron ata as 4 da madrugada retirando as caixas de uvas cara a esta beirarrúa e tiveron tamén que baldear o asfalto, xa que co mosto estaba esvaradío e supoñía un perigo para a circulación. Foi un incidente moi espectacular, pero por sorte non hai que lamentar feridos, o condutor resultou ileso. Iso sí, hai que lamentar a perda económica que supoñen 15.000 kilos de uva albariña recén vendimadas, agora aquí inservibles sobre o asfalto de Vilariño.
O tráiler saía cargado de cambados cara a adega Terras Gauda do Rosal, cando por motivos que se investigan, a carga se desprazou e acabou esparexida polo asfalto da rotonda. E dijo como faría eso para desestabilizarse, que hay todas estas uvas. No, los testigos que venían detrás de él dijeron que entró despacio en la rotonda. Lo está investigando tráfico, no te puedo decir. A ver, lo más normal sería que estaría mal una carga o cualquier cosa, pero eso es tema de tráfico. Por sorte, o camión non emborcara e o condutor saíu ileso, pero quedaba por diante unha longa noite de traballo e limpeza que obrigou a cortar a circulación parcialmente neste acceso de cambados. Tuvimos desde las 10:30 que se avisó a la pala, pues hasta los trabajos hasta las 4 de la mañana. Claro, cayeron en la zona de la derecha, se desplazó al punto más cercano, a la izquierda, para poder permitir la libre circulación de los vehículos. A máis de retirar as uvas da vía, houbo que baldeala porque estaba esvaradía e supoñía un risco, sobre todo, pros motoristas. Sí, claro, con el zumo de la uva hubo que baldear con agua y con desengrasante. El camión nos llevó 16.000 litros de agua, poder baldear toda la zona. Esta mañá o tráfico circulaba con total normalidade na zona, pero as uvas acumuladas na marxe seguían chamando a atención de todo canto pasaba. Si vin pola mañá, xa mañá cando vin, yo, cajón de tú que... Increíble. Aparte estaba con agua y con desengrasante, eso nada, una vez que se cae al asfalto ya es pérdida. 15.000 kilos de albariño que haberá que descontar da vendima deste ano. Esta noite arderon 2 coches en Pontevedra na rúa Cruceiro a carón da Ponte da Barca, un deles por completo e outro parcialmente. Os bombeiros non tardaron moito en extinguir o lume, apenas un minuto, pero a Policía Nacional abriu unha investigación porque as causas do suceso non están claras. Un incendio nun remolque afectou esta mañá o tráfico pola autovía das Rías Baixas á altura do concello ourensán de Cenge. Por causas que se descoñecen, contra as 10:30 da mañá, comezou a arder a carga de plástico dun camión que circulaba en sentido Benavente. O propio condutor separou a cabina e avisou o 112. O lume quedou extinguido unha hora despois coa intervención dos bombeiros do Carballiño e o GES de Ribadavia. Durante os labores de extinción regulouse o tráfico por un único carril. Ás 12 quedaba restablecida a normalidade. En Ourense cidade, a Semana da Mobilidade estreouse cun cambio nas liñas dos autobuses urbanos que ten os veciños desconcertados. O número de liñas redúcese á metade, pero con percorridos máis longos. Varias parroquias do rural queixanse da reducción de frecuencias e de modificacións nas rutas que, segundo eles, non lles resultan operativas. O primeiro día do novo mapa dos autobuses urbanos de Ourense colleu a moitos dos usuarios habituais co pé cambiado. Pero despois dice que vai para o pabellón. Vai ao pabellón. Nas parroquias de Beiro, Castro de Beiro, Palmés e Vilar das Tres presentaron máis dun milleiro de sinaturas contra os cambios nas liñas. Claro, esto aquí non pode ser esta parada, entonces lo que están por aí, por el centro. Queixanse de que os afastan do centro da cidade e de que os estudantes non chegan a tempo ás clases. Íamos un autobús á mañá mesmo para baixaren os rapaces ás 8:45, que chegaban aos colegios tranquilamente, e claro, agora salindo ás 8 de Palmés, os rapaciños non teñen, hai que baixalos aos pais, hai que baixalos ao colegio. Apártalos da Plaza de Abastos, apártalos do Concello, que hai xente que vai facer moitas xestións, da Diputación, bueno, en fin, en teoría, pois do centro. Rairo, Cudeiro e Seixalvo son outras das localidades da periferia que amosaron o seu malestar co novo deseño de rutas. Mal, porque antes viñan cada cuarto de hora e agora cada media. Non é normal que vayamos para atrás. Lamentan que se poña en práctica xusto coincidindo co inicio do curso escolar e a volta ás rutinas. Facer estes experimentos xusto agora, co curso empezado e con, pois, bueno, a xente estaba agobiada. Onte a cantidad de chamadas que recibíamos na asociación para que, e iso que mandamos, un horario detallado especial feito por nós. O novo mapa pasa de 33 a 16 liñas, pero con percorridos máis longos e frecuencias que oscilan entre os 30 e os 90 minutos. Durante toda a semana, o Concello e a empresa concesionaria instalarán unha carpa itinerante para informar aos veciños. Vou informarme aquí porque non tiña moita información, entón pedinlle isto onde veñen todas as liñas para poder ver en que línea me vou mover. Nesta primeira semana, que coincide coa Semana Europea da Mobilidade, os autobuses son gratuitos para todos os usuarios. Lugo prepara xa as súas grandes festas do San Froilán. Este ano haberá que afrouxar máis a carteira se un quere desfrutar de algúns produtos típicos destes festexos. Tanto o polvo como os churros soben de prezo.
Nuns días, a churrería ambulante de Pepe trasladarase ao recinto feiral. A súa familia leva desde 1920 no negocio e o San Froilán é das mellores festas. Pero o clásico de sempre, o clásico é así, sí. O San Froilán fanse moitas cartas, fanse. Os churros, xunto co polvo, son un emblema das festas e este ano pagaremos un pouco máis por ambos os dous manxares. Todo está caro, entón é comprensible que teñen que subir un pouquiño. Non teñen máis remedio. E despois as cuotas que pagan por os puestos tamén son elevadísimas, entón teñen que subir. Pagar sempre lle parece moito. Polo que dicen que lles cobran polos puestos, teñen que cobrar, claro, teñen que subir. Hai moito que estirar, miña filla, o chicle non dá para máis, tampouco. A suba será d'€1 e na rúa teñeno claro. Non importa, os pago igual. Non vos perdo nin loca. Pois é típica de San Froilán, entón se suben, pois a xente vai no supermercado igual, por un poquinho máis. Os churros tamén hai que comelos, hombre. Eses casi con azucariño e todo eso están buenísimos, hai que comelos, claro que sí. Pero bueno, el pulpo me gusta y los churros tamén. Y tamén los probaré. Os churreiros din que levan 5 anos cos prezos conxelados. Subiulles moito a materia prima e o papel das bolsas onde serven os churros. Todo en general, e os sueldos que claro, é lógico, hai que darles o que merecen. Entonces eso é o que máis sube, pero despois o material tamén sube, todo o papel, unha barbaridade. Os donos destes negocios tamén chegaron a un acordo para compartir espazo no feiral e para pagar un prezo razoable pola parcela. Renunciaron á adxudicación inicial por máis de 40.000 euros e agora cada posto desembolsará pouco máis de 7.000. O buque Escola da Armada Peruana, VAP Union, está en Vigo estes días e pódese visitar. É o segundo maior buque escola do mundo con case 116 metros de eslora. A bordo del viaxan 71 cadetes de terceiro curso e o seu próximo destino será Panamá. Construído hai 9 anos coa asesoría de Navantia, o buque é unha homenaxe á bella corbeta do país afundida tras unha derrota na Guerra do Pacífico. É o segundo buque escola máis grande do mundo. Está xerando moita expectación en Vigo porque nel podemos ver os bellos sistemas de navegación astronómicos. Ver la navegación como lo era antes, bien marinero. Entonces tenemos cabillas, tenemos cabos, para poder dar las velas tenemos que jalar todos, casi no hay mucho sistema para eso y de eso se trata. También enseñarle a los cadetes lo que es la navegación astronómica. Aquí fórmanse 71 cadetes de terceiro curso que percorren o mundo durante 6 meses. Abre as súas portas en cada peirao para exercer de embaixador do Perú, da súa cultura e da súa gastronomía. Un país que algúns visitantes xa coñecían como esta veterinaria da administración. De hecho, hay un montón de barcos españoles que descargan allí y bueno, pues evidentemente no son de la Armada, ¿no? Outros viron o barco ancorado en Cies e quixeron o coñecer por dentro. Viñamos no barco desde Ons e miramos, nos chamou a atención porque nos pareció un velero moi grande e hermoso. It's a very big ship. Tamén recibiron a visita de cadetes de Marín e de calquera que estea interesado na súa historia e cultura. Es un orgullo inmenso poder representar al Perú. He estado ya 5 meses navegando y la verdad he sido testigo de cómo la cultura peruana puede llegar a unir a distintas personas alrededor del mundo. O buque abandonará Vigo o vindeiro mércores pola tarde. Estamos aínda en plena temporada de cruceiros e hoxe a Coruña recibe unha tripla escala. O luxoso Seven Seas Grandeur, o Arbia e o enorme Independence of the Seas atracan na cidade a un tempo. A bordo traen máis de 11.000 viaxeiros dispostos a descubrir a cidade, a súa gastronomía e o seu comercio. Desde que comezou o mes de setembro, o Porto Coruñés recibiu xa 14 escalas de grandes transatlánticos como estes. E a estas horas quenta o sol, pero a primeira hora e a última hora do día xa se nota a friaxe propia do outono, polo que toca ir preparando as casas pro frío. A limpeza e o mantemento de cociñas e caldeiras é fundamental por seguridade, pero tamén para que rendan máis. Acordámonos de Santa Bárbara cando trona e deles cando refresca. Pois é unha limpeza, eu sempre recomendo primavera-verán, que están apagadas, non se utilizan e todo eso, porque agora, claro, a xente, cando vai encender, non lle encende, é que non a limpiei.
Coas primeiras néboas, os encargados da limpeza e do mantemento de cociñas e caldeiras arrancan a temporada alta, tamén nas empresas de suministro. Un traballo moi estacional, dependemos moito de que faga frío. Empezamos a semana pasada, parecía que empezaba un pouquiño a moverse o tema, pero bueno. Dependen do tempo, pero tamén do prezo do combustible, que é moi variable. Tem xente que chama e di, oye, como está? Está moi caro, está moi barato, bueno, pois vou esperar un pouco. Ahora mismo non está excesivamente caro. Un depósito de 1000 litros ronda algo menos de 900, 880 euros. Pero para forrar... hai que limpar. Por seguridade e tamén por rendemento. Se temos un hogar dunha caldeira, ben sea de leña, de gasoil ou de gas, aí vaise generando un residuo. Ese residuo vaise pegando no ferro da caldeira. O que generarse ese hollín, imaginemos que é 1 centímetro de hollín, a llama non vai incidir sobre o ferro para transferir o calor á agua e vaise perder calor que vai salir pola salida de gases. Mais alta será a temperatura de fumes e menos aproveitaremos a temperatura de combustión. As que máis manchan as cociñas de leña, que por certo agora provocan tamén máis sustos, e non é por casualidade. A limpieza cagan para que as chimeneas tean sempre ben limpias, e moitas delas arden por esa creosota, por o tema da madeira, que ao metela moi verde, esa madeira vai quedando dentro a savia. Entón é a maneira de plantar lume. Ao comprar a leña en marzo e abril, xa están metendo dentro este ano, e esa leña tiña que dar para o ano que ven. A limpeza anual rol dos 100 euros que ben nos vale un inverno quentiño e seguro.